Moitas gracias tamén por vosso esforzo e por facer Galicia, en definitiva, dentro do mundo do audiovisual e apostar pois, por creacións innovadoras difíciles, pero creo que marcan unha liña e unha senda pois, de esforzo e de talento, porque, ao final, tanto no eiro da producción, onde hai un traballo en equipo importantísimo para un produto audiovisual, como tamén no ámbito da dirección, onde se asume pois un traballo notable, é resultado de dúas cousas. Os recursos económicos son importantes, pero ten que haber detrás de todo eso, ten que haber primeiro talento e despois esforzo.